Querida ilusión, onde quera que estés, sei que hai moito que non che escribo, e non é por non lembrarte, pero xa sabes que a inspiración non sempre está disposta a aparecer cando un poeta quere. Máis de 20 anos, semella toda unha vida. Recordo aquel día en que te sentín. Era un día de abril, despois da escola. O brillo do sol estaba no seu punto máis alto. Xusto foi aquel día no que te vin na luz daqueles ollos, naquela estrana voz para min pero doce. E ti, a ilusión meirande que tive na miña vida, veu para quedarse para sempre. É estrano. A miña vida de entón non tiña nada que ver coa de agora. Tiña 12 anos, gustábame un raparigo do meu barrio, non tiña amigos. Mais como ti sabes, Luis Cernuda din que a soidade é intrínseca ao poeta, que estamos sós polo feito de que escribimos poemas. Eu, chea de ilusións aínda infantís, escribinte aquelos. Escollinche como ídolo e as cousas cambiaron moito. Lembraste do poema da bailarina? Eu quería ser como ela. E puiden estudiar ballet xa nos 20 e tantos. Bailar coas puntas dos pés e tocar o ceo. Sé que non son boa, pero asegúroche que o disfruto como se fose o millor. Foi un auténtico soño. Como tamén o foi conseguir un piano, o meu piano, e aprender a tocalo, inda que sexa pouco a pouco. Inda estou aprendendo, seino. Nunca cho contei, pero nos recreos ía a escondidas a tocar o do último piso. Cantos recordos. Sabes, dende hai casi 20 anos, só teño ollos para Roland. É un amor platónico, pero aínda que xa non teño 13 anos, velo ou escoitalo faime sentir borboretas no estómago. É estrano como as emocións quédanse na memoria. Agora teño tamén algo que sempre desexei e que non pensaba que tería aínda xamais. Amigos. Amigos cos que comparto pensamentos, bos ratos,
risas, tristezas, proxectos. Estudiamos xuntos, paseamos, facemos deporte. Con todo, ás veces síntome soa porque síntome e seime distinta aos demais. Pero a poesía crea para nos poetas un lugar habitable no mundo, como tamén dixo Cernuda. Sin embargo, sinto que faltas. Nada foi o mesmo dende a túa marcha. Os derradeiros días acortábanse e as miñas esperanzas desvanecían co tempo. E con elas, ti. Marchaches para non volver, deixando somente o teu recordo na miña memoria, en poemas, na luz das tardes de outono, nos patios da escola, nas follas secas, para sempre. Green light, 7-Eleven. You stop in for a pack of cigarettes. You don't smoke, don't even want to. Hey now, check your change. Dressed up like a car crash. Your wheels are turning, but you're upside down. You say when he hits you, you don't mind. Because when he hurts you, you feel